A voceira do Partido Popular de Ribadumia pide a dimisión do seu alcalde, o independente David Castro. Salome Peña sinala o seu equipo de goberno como o responsable da perda dunha axuda da Diputación de Pontevedra. Nos enteramos a semana pasada que Ribadumia foi excluída dese reparto de subvencións por parte da Diputación, en palabras da propia presidenta, porque incumplía as condicións mínimas do proxecto básico e incumplía tamén o obxecto da convocatoria, que eran ademais requisitos que eran obligatorios para optar a esta subvención. Entonces, ante esta noticia, o Partido Popular non podemos quedar pasivos, non podemos quedar quietos, porque estánlle causando enormes prexuicios ao noso concello, aos nosos veciños. Os populares tamén pediron ao Concello información sobre o proxecto rexeitado pola Deputación e que non entenden que non cumprira coas bases da convocatoria provincial. Que desde o inicio da legislatura o alcalde, o señor Castro, ten contratado un asesor urbanístico que lle está causando un gasto ao Concello de Ribadumia, aos veciños, que estamos falando de 3.025 euros ao mes. Dende a formación apuntan que non é a primeira axuda de diferentes administracións que perde Ribadumia nos últimos anos. Criticaron ademais a xestión de outros proxectos como a cancelación da Vete Tinto ou que a Pousada continúe pechada. Un sinfín de irregularidades, un sinfín de que nos demostra a súa nefasta xestión, e non podemos permitir que este Concello, que antes era pioneiro en poñer en marcha numerosos servicios, no gran número de inversións que se levaban a cabo, agora somos pioneiros por a pérdida de subvencións, por a parálisis do propio Concello, a parálisis de inversións. Outros concellos da comarca si recibirán fondos provinciais no marco deste plan, como o Grove ou a Illa de Arousa.